Resulta curioso, os Rolling Stones, tamén coñecidos como as súas satánicas maxestades, non poderían ter actuado nun lugar como este se non chega a ser porque 5 anos atrás estes terreos expropiáranse para acoller a visita do Papa Xoán Paulo II. O medio millón de persoas que aclamaron aquí no Monte do Gozo o Papa Xoán Paulo II en agosto de 1989 deron fe do poder de convocatoria que mantén a Igrexa Católica. Neste capítulo de Historias de Galicia imos falar do poder espiritual, político, material e ideolóxico que tivo a Igrexa na nosa historia. Todas esas funcións exerceuna sempre actuando no nome de Deus. Se algunha figura histórica pode e merece representar o poder político e económico da Igrexa Católica en Galicia, ese é Diego Xelmírez. Era señor dun amplo territorio e foi o impulsor do gran símbolo que nos representa no mundo, a Catedral de Santiago. Imos viaxar ata o século XII para saber como e con que medios Xelmírez logrou erguer o gran santuario compostelán. Usuardo é un peregrino que acaba de chegar a Triacastela despois de varias semanas camiñando desde Orleáns, a súa cidade de orixe. Sabe que en Triacastela está un dos xacementos que abastecen de pedra a obra da Catedral de Santiago. E tamén sabe que el pode colaborar de algún xeito na construcción do gran templo da cristiandade. Estamos na canteira de Triacastela da que actualmente se extrae pedra calcaria para facer cemento. Pois ben, nos longos anos que durou a construcción da catedral había tradición de que cada peregrino collese unha pedra aquí en Triacastela. Despois, os peregrinos deixaban esa pedra nun lugar chamado a Castañola, supostamente a Castañeda que está entre Melide e Arzúa. Alí había grandes fornos onde se cocía esta pedra para facer cal que despois se empregaría na construcción da catedral. Usuardo camiña coa súa carga ata Castañeda. Alí hai un almacén preto dos fornos onde se depositan as pedras. O encargado do almacén toma nota da cantidade de pedra que esta semana deixaron alí os camiñantes. O mesmo encargado é o que controla o envío da cal a Santiago para as obras da catedral. E hoxe parte un pedido novo. Aquí no arquivo da catedral gárdase unha das xoias bibliográficas da Idade Media. É o Liber Santi Jacobi, tamén coñecido como Códice Calistino. Unha compilación de textos xacobeos que fala do culto a Santiago e dos avatares das peregrinacións. En este códice, que ten detalles moi precisos do camiño francés, fálase tamén das canteiras de Triacastela e dos fornos de Castañola, a suposta Castañeda. O encargado do almacén da Castañeda informa periódicamente das entregas de cal ao mestre de obras da catedral. Este, a súa vez, réndelle contas directamente a quen, sen dúbida, é o máximo responsable de todo, o arcebispo Diego Xelmírez. Nos últimos anos da súa vida, Xelmírez está preocupado porque as obras avancen con maior rapidez. Estamos diante do Pazo de Xelmírez. O Pazo e a Catedral son os grandes símbolos daquel home que durante 40 anos tivo poder en Santiago e en Galicia durante a chamada Era Compostelá. No ano de 1137, as obras da Catedral de Santiago, configurada como templo románico, estaban moi avanzadas. Iniciáranse 60 anos antes baixo o patrocinio do bispo Diego Páez para sustituir o antigo templo prerrománico. Pero foi realmente o arcebispo Diego Xelmírez o gran promotor do edificio. Pro remate do templo románico supónse que faltaba a fachada, co pórtico da Gloria,
a cripta e as dúas enormes torres que enmarcaban a fachada. Esa última fase construiríase morto xa Xelmírez, baixo a dirección do mestre Mateo. Na súa estructura, concebida como unha harmoniosa cruz latina e con varios deambulatorios, evidenciábase que era un templo para grandes peregrinacións. A estructura era moi similar a outras catedrais francesas do Camiño de Santiago, como a de Toulouse. Pero, quizáis, o que máis sorprende os nosos ollos daquel orixinal templo románico é o aspecto que tiña de impresionante fortaleza. E o aspecto viña a constatar o que era o castelo do arcebispo, o gran señor feudal de Compostela. Antes era a igrexa a promotora das grandes obras. Hoxe en Galicia as grandes obras fainas a Xunta ou o goberno central cos impostos que pagamos. Sería interesante saber como Xelmírez financiou aquela magna obra e como a deu erguido en non moitos anos. Os peregrinos son, e tamén non eran daquela, unha importantísima fonte de riqueza. Desde o descubrimento da tumba do apóstolo no século IX, o crecemento da cidade foi unido ao fenómeno das peregrinacións ao sepulcro. E na época de Xelmírez deuselle o pulo definitivo ás peregrinacións. Isto provocou un aumento do comercio, situación que beneficiaba a Igrexa porque lle cobraba impostos aos comerciantes. As doazóns ocupaban tamén un lugar importante entre as fontes de financiamento coas que contaba Xelmírez para a súa catedral. Desde o século IX, nobres e reis foran doando á Igrexa de Santiago terras e tamén privilexios para, a cambio, gañar a gloria eterna. Desde os tellados da catedral podemos observar a grandiosidade deste templo. Non sabemos se Xelmírez, mentre estaba en obras, subiu ata estas alturas, pero se o fixo, puido observar outra das súas fontes de riqueza, os recursos da diocese que se estendía kilómetros á redonda. A diocese de Santiago ocupaba gran parte do territorio occidental de Galicia. Ningún dos bispados da península en tempo de Xelmírez era tan importante como o de Compostela. As terras do señorío significaban grandes ingresos por rendas e impostos que pagaban os campesiños. Cartos para Xelmírez e a súa catedral. O que queda daquel castelo de Onesti hoxe é coñecido como as Torres do Oeste, na desembocadura do Ulla. A fortaleza era un dos castelos máis importantes do señorío de Santiago. Os peregrinos que chegaban por mar tiñan que pasar por alí no seu camiño ata Padrón, o porto de Santiago, e debían pagar peaxe, outra valiosa fonte de ingresos. Pero, sobre todo, as torres tiñan unha función defensiva, repeler as incursións sarracenas e normandas. Xelmírez reconstruiu e reforzou esta fortaleza, e non só iso. Tamén contratou carpinteiros xenoveses para que lle construíran varias galeras capaces de levar 100 de homes cada unha delas, e servíronlle para loitar con bastante éxito contra os piratas. Normalmente Xelmírez recibía unha parte do botín conseguido dos piratas, e ás veces non era pouco. Pero neste punto quizáis deberíamos volver á catedral. Alí agárdanos o Usuardo, o peregrino co que comezábamos esta historia. Usuardo, 3 días despois de deixar a súa pedra na Castañeda, chegaba a Santiago. Agora reza na catedral e unha sombra pasa ás súas costas. Non sabe que se trata do home que materializou a idea de Compostela como a un gran centro da cristiandade. Esta é a Catedral de Santiago, coa súa fachada barroca. A escala, claro. Seguro que Xelmírez nunca imaxinou así. Morreu antes de ver cumprido o seu soño. E a Catedral Románica consagrouse no 1211, 70 anos despois da súa morte. Pero no seu afán constructivo, Xelmírez deixou bens para que as obras puidesen seguir adiante. E tras o seu falecemento, ordenou que se financiase a construcción do claustro da catedral cun rabaño de 100 vacas.
Curiosamente, aquel home poderoso que tantas obras deixou para ser recordado non ten tumba coñecida. Non hai unha lápida que recorde a súa morte no mes de abril de 1140, nin sequera certeza de onde pode estar enterrado. Tampouco hai lápida que recorde a protagonista da nosa seguinte historia, María Soliña. Ela foi víctima dun papel crucial que tamén tivo a Igrexa: o control das ideas e dos comportamentos sociais. No ano de 1621, membros do Tribunal da Inquisición de Santiago arrestan a esta muller de 70 anos, veciña de Cangas. Chámase María Soliña e acúsana de bruxa. 12 persoas testifican na súa contra. Aseguran que tiña gran fama de meiga e que ela mesma consentía en que así lle chamaran. Algunha das testemuñas relata como Soliña adoitaba reunirse nunha fonte con outras meigas, que as acompañaba o demo e que se untaban con ungüentos feitos de ervas mazadas. Varias veces, en su casa, en la fuente, en todos los lugares. Ella fue. María Soliña mantense en silencio porque está asustada e moi débil, xa que durante varios días tivo que soportar torturas insufribles. Por iso, cando os membros do tribunal a ameazan de novo con levala á cámara de tormento da Inquisición, María Soliña, morta de medo, confesa ser bruxa desde hai 20 anos e ter contacto co demo. Baixo os tellados de Cangas anda un terror de auga fría. Ai, que soliña que dache, María Soliña. Así remata o poema de Celso Emilio Ferreiro, que relata a historia desta muller xulgada pola Inquisición. María Soliña converteuse, grazas á literatura e á música, nun personaxe do imaginario popular. Pero a nós o que nos interesa é saber o que hai detrás desa lenda. Por que xulgaron a María Soliña? Por ser bruxa ou por algo máis? No mes de decembro de 1617, 4 anos antes do xuicio a María Soliña, 1000 piratas turco-berberiscos desembarcaban na praia de Rodeira en Punta Balea. Os piratas apoderáronse rapidamente da vila queimando todo o que atopaban ao seu paso: o hospital, a colexiata, a igrexa de Darbo e as principais casas. Foron 3 días de devastación e moitos mortos, entre eles o pescador Pedro Barba, home de María Soliña. Aquel desembarco pirata trouxo o empobrecemento xeral para Cangas e os seus arredores. A pequena nobreza viu descender de xeito alarmante os seus ingresos e tivo que buscar por todos os medios recursos novos. A Inquisición semellaba o vehículo idóneo para lograr os seus propósitos. Na parroquia de Coiro, en Cangas, atopamos este escudo. Isto indica que nesta casa viviu un comisario ou un familiar da Inquisición. Os familiares eran servidores laicos que traballaban para o Tribunal da Inquisición. Procedían na súa maior parte das oligarquías locais. Buscaban testemuños e presentaban denuncias a cambio das que obtiñan beneficios. Polo que vimos ata agora, a detención de María Soliña enmárcase nunha época de crise económica para a Igrexa e a fidalguía. Tendo en conta isto, non resulta raro pensar que os denunciantes de María Soliña quixeran aproveitarse das propiedades da viúva, a proba de que non era unha ninguén e que tiña dereitos de presentación nalgunha capela de Aldán, como nesta de San Amaro. Ese dereito só tiñan persoas de certa relevancia social e económica. As sentenzas dos xuizos que celebrou a Inquisición en Galicia podémolas atopar en Madrid, aquí, no Arquivo Histórico Nacional. Os reis católicos introduciron a Inquisición en Castela cos seus primeiros enclaves en Sevilla e en Toledo. Galicia non tivo tribunal propio ata o ano 1574 e instalouse por orde do rei Felipe II, que estaba moi preocupado pola posible entrada de ideas protestantes a través dos portos galegos. Neste cartafol atopamos a sentenza de María Soliña e nela podemos ler: reconciliada con confiscación de bienes, hábito y cárcel por 6 meses, año de 1622. A parte da confiscación e da cadea, a pena incluía o hábito.
ou sexa, a degradante condena de levar o San Benito. Precisamente deste castigo ven a expresión de colgarlle o San Benito, que se aplica ao descrédito que lle queda a unha persoa despois de ser difamada. Os San Benitos podían levar os reos como un hábito, ou podían ser paneis que se colgaban nas igrexas. Nun e noutro caso servían para escarnio do penitente das súas familias e para exemplo ante os veciños. Estamos en Tui, no Museo Diocesano. Aquí exhíbense algunhas pezas orixinais e únicas de San Benitos que levan o nome de 14 reos acusados de herexes xudaizantes. Este é Antonio Sotomayor, natural de Vigo e que era o inquisidor xeral do reino cando xulgaron a María Soliña. Daquela, os xudeus conversos eran o colectivo máis duramente perseguido e castigado polo Santo Oficio tanto na península como en Galicia. Pero a Inquisición tamén actuou contra os chamados delitos de superstición, de bruxería e outros de orde social como a bigamia, por exemplo. Pero como acabou María Soliña condenada á pobreza e a colgar co San Benito? O final de María Soliña non o coñecemos, pero non é difícil supoñer que aquela muller de Cangas de 70 anos non sobreviviría moito tempo ás torturas padecidas nas salas secretas da Inquisición. Non hai acta de defunción nin se coñece lugar de enterramento. Iso sí, quedou no imaginario popular a historia do seu padecemento como un símbolo dos abusos do poder contra os máis débiles. Na Praza de Galicia, aquí en Santiago, onde hoxe hai un hotel, estaba o edificio que albergaba o Tribunal da Inquisición en Galicia. A Inquisición suprimiuse nas primeiras décadas do século XIX durante os gobernos liberais en España, que tamén desamortizaron moitos dos bens da Igrexa. Rachábase daquela a estreita colaboración entre Igrexa e Estado, unha unión moi ben deseñada polos reis católicos. Para ben ou para mal, a función da Igrexa en Galicia estivo desde o século XV supeditada aos intereses da Coroa de Castela, que influía incluso na elección dos postos da xerarquía eclesiástica. Estamos en Segovia. Este é o castelo de Coca. Que ten que ver este castelo coa historia da Igrexa en Galicia? Pois resulta que o gran impulsor e señor deste castelo foi Alonso II de Fonseca, o poderoso arcebispo de Compostela que se aliou cos reis católicos para derrotar aos nobres galegos. Aquela alianza deulle a Fonseca gran poder e riqueza. Os monarcas nomearon virrei de Castela e presidente do Consello do Reino, pero con Fonseca a Igrexa galega pasou a depender de Castela, cousa que non ocorreu sen conflictos que nalgúns casos chegaron a traspasar os grosos muros dos mosteiros. Diso é do que imos falar na nosa terceira historia de hoxe. Este é o mosteiro de Oseira. Aquí vive desde hai máis de 10 anos Frei Antón Arias, un monxe cisterciense. O principio máis importante da súa orde monacal é ora et labora, o rezo e o traballo. A súa xornada empeza ás 2 da madrugada. Ao longo do día hai 8 momentos para orar que veñen marcados polo son das campás. O primeiro é o de Maitines. Pero na xornada do 10 de xuño de 1730 a rutina das oracións vaise romper. O ambiente no mosteiro é moi tenso desde hai semanas. E esa tensión débese ao traslado de 2 monxes moi apreciados a outro mosteiro, fora de Galicia. Un deses monxes é o noso protagonista. En Oseira todos se opoñen ao traslado agás o abade, Frei Esteban de Balmaseda. Aseguran que o abade non ten autoridade nin xurisdicción para permitilo e mesmo poñen en cuestión o seu cargo. Aquela pequena revolta dos monxes acontecía aquí hai 200 anos. Na actualidade os monxes de Oseira, unha dúcia, teñen moi poucas referencias daquel feito. Pero
que puido orixinar aquel descontento e provocar unha revolta nuns monxes que gardaban fidelidade absoluta á orde e obediencia aos seus superiores. Os mosteiros naceron na época medieval e non tardaron en estenderse por toda Galicia. Posuían grandes extensións de terras conseguidas grazas ás doazóns. Eran tamén centros culturais encargados da copia e conservación de manuscritos e textos antigos, sen esquecer a súa importancia como centros de beneficencia e de atención aos peregrinos e aos enfermos. Os séculos XII e XIII foron a súa época de maior esplendor coa chegada á Galicia da orde do Císter, que propugnaba un ideal de vida austera dedicada á oración e ao traballo. A situación de prosperidade desapareceu a partir do século XIV por mor dunha gran crise económica, da peste negra e das loitas nobiliarias. Os cenobios esmorecen, nalgúns quedan só 4 ou 5 monxes. Para atallar a crise, os reis católicos propuxeron unha serie de reformas que supoñían a sumisión absoluta dos mosteiros galegos ás autoridades monásticas de Castela. Aquelas reformas eran parte da política xeral de centralización e control que inician Isabel e Fernando. Así, os mosteiros vieitos galegos pasan a incorporarse á congregación de San Benito de Valladolid e os do Císter á congregación xeral de Castela, perdendo así parte da súa autonomía. Tratábase dunha estrategia semellante a que trazaran os mesmos reis coa nobreza galega, trasladar os centros de poder galego para fora de Galicia. Na fachada desta igrexa de Oseira, construída no século XVII, podemos ver un exemplo gráfico deste feito. Xunto ao escudo de Oseira aparece xa o da Congregación de Castela. A raíz das reformas iniciadas polos reis católicos, os abades dos mosteiros galegos eran elexidos cada 3 anos polas congregacións de Castela. Evidentemente, deste xeito, case non había abades galegos, e ademais os mosteiros non podían admitir novizos da zona. Pero todo isto non se fixo sen protestas nin preitos por parte dos naturais da nosa terra. Nas actas da Junta do Reino de Galicia aparecen recollidas súplicas ao rei para que interceda ante o Papa e lle poña fin a esta situación. A pesar das reiteradas peticións e preitos, as cousas seguían igual cando se produciu a pequena revolta dos monxes de Oseira contra o abade. Os conflictos prolongáronse case 200 anos ata que en 1738, por decisión do Papa, os abades galegos empezaron a alternarse cos casteláns á fronte dos mosteiros de Galicia. 100 anos despois daquela pequena revolta, Oseira e todos os mosteiros galegos vivían unha convulsión moito maior. Os gobernos liberais do século XIX aprobaban as leis de desamortización que supoñían a supresión das ordes religiosas e a incautación dos seus bens. Mosteiros e conventos baleirábanse e a Igrexa perdía parte do seu poder económico. Iso sí, mantería a súa hexemonía ideolóxica, basicamente a través dos púlpitos e dos colexos. Estamos no Bolo, na provincia de Ourense. O que están vendo alón baixo é o Santuario das Ermidas, que pertence á diocese de Astorga. A actual división en dioceses en Galicia aínda responde ás razóns históricas, que non sempre atenden ás realidades sociais ou lingüísticas. Pero esa é outra historia, imos ir ata alón baixo. Hoxe falámosles do poder que tivo a Igrexa na historia de Galicia. Construiu un valioso patrimonio artístico e monumental e incontables alianzas co poder que non sempre foron movidas por intereses só relixiosos. Foi mediadora entre Deus e os crentes e transmisora do saber e do sentido punitivo da moral e do pecado. Hoxe vivimos nun estado aconfesional e o papel que seguirá xogando a Igrexa Católica na vida dos galegos dependerá de moitos factores e tamén de cada un de nós.